Estamos aquí xa como 12 anos, non, Manolo? Sí, 12 anos. E bueno, mira, final casi sin quererlo, porque non puxamos carteles, retomose todo isto despois da pandemia, e a xente ven igual. O sea, que isto xa está Consolidado. Xa está moi consolidado no tema, e o bon que temos, pois eso, que temos xente nova, con xente que está empezando, que fixo Bellas Artes, entonces, pois este é un punto deles para que empecen a arrancar, e aquí teñen que este sitio para poder eles arrancar de... Que fagan novos proxectos tamén, Temos aquí ahora mismo a dous... Lugar para conocer. Tú xa é a terceira ou cuarta vez que ves, Sí, verdad? sí, terceira. E que tal? Eu encantado de que haxa un lugar como este e unha proposta todos os anos para poder traer os proxectos e os traballos e que continue. E invitas tal vez a nova xente que se poña en contacto que se unan, bueno, co permiso deles, claro. Isto está aberto para todo o mundo que queira vir. De feito, xa este ano incorporou-se aquí meu fillo, Saúl Conde. Eu estou encantado do que está facendo aquí meu pai e Víctor. Están creando un espacio moi bonito para compartir a arte cas novas xeracións. É un espacio para que xente coñeza outras persoas interesadas no arte, facer novos proxectos. E bueno, é que siga adiante, por moito tempo. Ten que seguir sin parada. Si paramos nós, que empecen outros. Sí, vamos diciendo